Señor Ministro, desde que rexistramos esta interpelación até hoxe pasou xa prácticamente un mes e nese mes tamén aconteceron moitísimas cousas, de modo que permitirame que actualice algunha das cuestións ás que queríamos facer referencia. Vostede sabe que só uns días após a toma de posesión o novo presidente de Estados Unidos, Donald Trump, para alén de anunciar taxas comerciais, arancéis a distintos países, entre eles o Estado español, ameazaba tamén terceiros países como Panamá, Palestina ou Dinamarca, mesmo con intervencións militares. Todo iso sen que a Unión Europea e os seus estados, o xardín do seu correligionario Borrell, dixesen absolutamente nada. Debería sorprender este silencio cómplice cando o que se anuncia é tan grave e rompe de forma descarada e arrogante coas normas que rexen as relacións internacionais. No caso de Gaza, anunciando de forma directa a intención de proceder ao desprazamento forzoso de toda a súa poboación, máis de 2 millóns de persoas, para convertela nun resort, nunha zona de lecer e negocio xestionado directamente polos propios Estados Unidos. Estamos a falar do anuncio da limpeza étnica de Gaza, considerado non só delito, senón crime de lesa humanidade no dereito internacional. E, a pesar diso, o silencio do Estado español e da Unión Europea foi atronador. Debería sorprender, mas realmente non sorprende se temos en conta que a mesma Unión Europea que estableceu centos de sancións a Rusia que acabaron prexudicando as súas propias economías e a súa propia poboación, nunca fixo o propio con Israel, a pesar do xenocidio e do masacre de máis de 50.000 persoas e da destrucción total de Gaza. Mais, a pesar da nosa incapacidade para nos sorprendermos das posicións políticas absolutamente sumisas da Unión Europea en relación cos intereses do imperialismo norteamericano e da entidade sionista, non deixa de ser rechamante que cando os Estados Unidos ameazan de forma directa con tomar pola forza militar territorio dun Estado da Unión Europea, como é o caso de Groenlandia, tampouco haxa ningún tipo de reacción de rexeitamento ou de condena. O que se sorprende é que esa mesma Unión Europea que seguiu cegamente as directrices belicistas dos Estados Unidos cando se ve con dificultade para reposicionarse e non ficar en moita evidencia diante da mudanza de rumbo impulsada por Trump, xogue a aparentar dignidade e mesmo autonomía, precisamente defendendo a continuidade da guerra e do militarismo e o aumento do gasto militar. E digo de forma consciente xogue a aparentar, porque, en realidade, o que está a facer a Unión Europea é xustamente o que quere e o que necesitan os Estados Unidos de América, o que de forma reiterada solicitou o propio Donald Trump, nin máis nin menos que un maior gasto en defensa, en armamento, que beneficie, como aconteceu nos últimos anos, a industria militar estadounidense. Mas existe unha diferenza que acho que é significativa. Mentres coa administración de Biden o obxectivo enunciado era 2% do Produto Interior Bruto, Trump chegou a exixir que se aumente até 5%. E a mesma Unión Europea, por boca de von der Leyen, está a falar de cantidades superiores a 3%. En todo caso, dotando un fondo de guerra de 800.000 millóns de euros. Sorprende tamén que algúns parezan descubrir agora o imperialismo norteamericano como se comezase no 20 de xaneiro coa toma de posesión de Trump. Infelizmente, é xa secular, quer dicir, ten xa bastante máis dun século. Son moitas décadas de relacións económicas desiguais, de rapina de materias primas, de fomento de golpes de Estado e de dictaduras ou de intervencións militares que deixaron morte e destrucción por toda a parte, sempre ao servizo dos intereses do grande capital estadounidense. Por non ir moi atrás, irónicamente digo, porque non deixa de ser chocante, Premio Nobel da Paz, Barack Obama, mantivo contra o seu propio compromiso a guerra en Afganistán. Destruiu o Estado que era, naquela altura, o Estado máis próspero de África, Libia, até o converter nun Estado fallido no que volve a practicarse a escravitude e iniciou a intervención militar e a guerra en Siria
que acaba de dar como resultado que os xihadistas da mesma corrente que os autores do 11M, os xihadistas cortacabezas, tomasen o poder nese país e continúen a realizar masacres como as que vimos estes días. Os Estados Unidos urdiron e impulsaron o golpe de Estado de 2014 en Ucraína, que deu como resultado un réxime no que todos os partidos democráticos de esquerda e de centro mesmo están ilegalizados, mentres só a dereita, a ultradereita e os nazis campan ás súas anchas. Sí, señor ministro, non só o Partido Comunista ou o Partido das Rexións, os diferentes partidos socialistas e socialdemócratas son ilegais no réxime do Maidán ucraniano. A administración Biden alentou a escalada belicista e arrastrou a unha Unión Europea non só sumisa, senón servil, que acabou por tomar decisións que, como dicía, prexudicaron gravemente a economía dos seus estados e a calidade de vida dos seus propios povos. Hoxe, no canto de apostar decididamente pola paz, empeñase en manter a guerra e mesmo en escalar o conflito, ameazando, como fixeron algúns estados como o Reino Unido ou Francia, coa participación directa de tropas na Ucraína, nunha actitude absolutamente irresponsável e suicida. E non estamos a pensar que Trump sexa o adail da paz. Non, evidentemente non. Trump é apenas a nova cara do vello imperialismo e as mudanzas na relación coa Unión Europea e Rusia teñen por obxectivo centrar os esforzos no Indo-Pacífico e na China. Aliás, os Estados Unidos continúan a facer caixa coa Ucraína, pois para alén de que alimentar o complexo militar e industrial americano xa o garanta a Unión Europea con esa decisión absurda de dotar 800.000 millóns de fondo para a guerra, agora o grande negocio será a reconstrucción e a pillase dos recursos naturais ucraínos, materiais críticos e terras raras que Donald Trump reclama sin ningún pudor de maneira descarada. Nova cara para vellos obxectivos, cunha diferenza, a de sustituir a certa sutileza, se se pode chamar así, política, pola arrogancia. En vez do histórico e manido argumento de defender a democracia co que os Estados Unidos tentaban ocultar os obxectivos xeoestratégicos e de rapina, Trump anuncia as verdadeiras intencións. É a imaxe dun imperio decadente que tenta frear o declinio e manter a toda custa unha hexemonía que está a perder frente ao avance dun mundo máis diverso e cada vez máis multipolar que se manifesta non só no ámbito político, sino tamén no económico e nunhas relacións comerciais internacionais que xa iniciaron moi ao pesar de Trump e dos Estados Unidos o camiño da desdolarización. En todo caso, neste novo contexto de recomposición da estrategia imperialista e de deriva militarista da Unión Europea, a posición do BNG continúa sendo a mesma e igual de firme, defensa inquebrantável da paz e da soberanía dos povos e oposición ao belicismo e ao aumento do gasto militar. Apostamos pola resolución pacífica e dialogada dos conflitos e defendemos unha Europa que deixe de comportarse como súbdita dos intereses da OTAN e dos Estados Unidos e sustitúa o belicismo suicida dos seus líderes pola defensa dos dereitos sociais, os servizos públicos universais, a soberanía dos povos, a democracia e a paz como modelo de futuro. Expresamos, por tanto, de forma clara o rexeitamento ao fondo de guerra de 800.000 millóns de euros que empobrecerá ainda máis as clases populares de Europa e do noso país e aumentará o risco de confrontación militar. Porque contra a propaganda obsesiva que se está a despregar nestes días, máis gasto militar non é sinónimo de máis seguranza, todo o contrario. É o de máis polarización e máis inestabilidade, para alén de que as consecuencias da escalada militarista da UE poden ser terríveis para as maiorías sociais que verán recortados dereitos e servizos. Di o presidente do Goberno que o aumento do gasto militar non implica reducción do gasto social, ou polo menos con ese argumento tenta convencer Sumar de apoialo, non sei se o vai conseguir. Mais, salvo que Pedro Sánchez descubrise a cuadratura do círculo, e non o creo, as cousas son claras. Todo o que se destinar a máis armamento será detraído das políticas sociais ou dos investimentos necesarios, que son tamén política social.
As outras alternativas igualmente gravosas son o aumento da débeda ou o aumento dos impostos. Non creo que vostedes se atrevan a defender ningunha delas. Polo menos o secretario xeral da OTAN, Mark Rutte, foi máis sincero cando anunciou que para destinar máis recursos a armas habería que sacrificar eses mesmos recursos nas pensións ou na sanidade. Dixo, literalmente. Pois ben, que fique claro, porque o BNG non ten ningunha dúbida. Se houber que escoller entre hospitais e bombas, nós escollemos hospitais. Se houber que escoller entre escolas e mísiles, nós escollemos escolas. Se houber que escoller entre vivendas e tanques, nós escollemos vivendas. Se houber que escoller entre atención á dependencia e avións de combate, nós escollemos, o BNG escolle atención á dependencia. E si hai que escoller, é o momento de facelo, é o momento de escoller. Por iso o BNG defende non só non continuar a escalada belicista, senón apostar pola vía oposta, pola desescalada e o desarmamento a nivel mundial, pola disolución da OTAN e, en todo caso, pola saída do Estado español desta organización militar agresiva que carece de sentido, pola retirada das bases militares estadounidenses do Estado español, pola negativa a utilización de instalacións ou recursos militares, caso do EVA número 10 no Monte Iroite en Noia, mas tamén portos e aeroportos, por exemplo, para misións ao servizo dos Estados Unidos ou da OTAN, pola retirada das tropas españolas de todas as misións internacionais que non teñan o amparo da ONU, as que están baixo o mando de Estados Unidos, OTAN ou UE, e por rebaixar o fondo, por rexeitar o fondo de guerra de 800.000 millóns e, evidentemente, tamén por levantar o veto á débeda para investimento social, establecelo para gasto militar, xusto á inversa da proposta da UE, precisamente para permitir avanzar en calidade de vida e benestar das clases populares. Por tanto, señor ministro, reclamamos ao Goberno español unha mudanza de rumbo que desista da escalada belicista comandada por von der Leyen e aposte decididamente pola paz. E aínda que frente á ofensiva inxerencista dos Estados Unidos, arancéis incluídos, manteña unha posición de firmeza e de independencia de criterio de rexeitamento das ameazas, da limpeza étnica e da guerra. Este é o interese do pobo galego e das maiorías sociais do Estado español. Moito obrigado. Gracias. Desculpe se non atendín ben, pero de verdade que non lle escoitei a vostede ningunha referencia a unha ameaza directa de intervención militar de Estados Unidos en territorio da Unión Europea, en territorio de Dinamarca, como é o caso de Groenlandia. Trump, en reiteradas ocasións, dixo que necesitaban Groenlandia e que ían ter Groenlandia mesmo que tivese que tomar pola forza. E que despois de toda a alarma e propaganda que están facendo vostedes coa chamada ameaza rusa, e mesmo dicindo que se a Rusia ataca calquer país da Unión Europea e calquer país da OTAN, a resposta será común, non deixa de chamar a atención que cando hai unha ameaza directa a un Estado da Unión Europea non haxa ningún tipo de comentario nin rexeitamento por parte do Goberno español. Insisto, ademais, no caso de Groenlandia, acaba de haber eleccións, gañaron os independentistas nun Estado como Dinamarca que, a diferenza do Estado español, todo hai que dicilo de paso, pois recoñece o dereito da poboación de Groenlandia a decidir en referendo o seu estatus futuro, por exemplo, se quere ser independente. Entón, a pregunta é se van condenar isto, se van, para alén das declaracións que vostede acaba de facer aquí, por exemplo, ter unha posición de firmeza de rexeitamento das pretensións de Estados Unidos en Gaza, que xa asumiu clarísimamente Israel. Dicían estes días que estaban traballando con terceiros países para ver quen ia acoller eses 2 millóns de poboación de Gaza e que ten que haber unha posición de firmeza rexeitando esta barbaridade. Se van rexeitar as ameazas a Panamá ou tamén, aínda que non sexan tan directas, a Canadá ou a México, se van a apostar pola vía do diálogo e a negociación para a paz en Ucraína, renunciando a máis guerra e a máis
sufrimento. Estas, eu creo que son as preguntas chave. E pasou, claro, justificando en dar seguridade á poboación. Eu estou de acordo que hai que dar seguridade á poboación, pero é clarísimo que máis militarización, máis gasto militar non implica máis seguridade, todo o contrario, implica máis risco de escalada da guerra e de confrontación militar. Seguridade á poboación é máis políticas sociais, máis investimentos, máis e mellores servizos públicos. Iso é o que lle dá seguridade especialmente ás clases populares. Pasou, digo, moi por riba sobre o feito de que se queren destinar 800.000 millóns de euros a armamento. Eu teño escoitado en algunha ocasión mesmo do presidente do goberno en resposta a algunha interpelación do BNG dicir que o gasto militar non só implica importación de armas de Estados Unidos, porque tamén se fabrican en Europa e tamén se fabrican no Estado español. Ben, pero a realidade, a verdade é que as estatísticas e os datos pois vanos aclarando bastantes cousas. Fíxese, entre 2020 e 2024 houbo un incremento de 233% das importacións de armas da Unión Europea. Dese incremento, 64% proviñan dos Estados Unidos. A exportación de Estados Unidos entre 2020 e 2024 de armamento pesado incrementouse en 43%. A guerra de Ucraína, evidentemente, ten moito que ver neste facer o agosto do complexo militar industrial norteamericano. Neste momento, o Estado español, segundo dato do Centro de Las para a Paz, está xa por riba do 2% do PIB en gasto militar. Cos incrementos de 2023 e as modificacións posteriores xa supera os 27.000 millóns de euros. E non creo que non deben manipular as necesidades de emprego que hai no Estado español falando da industria, como temos escoitado en algunhas ocasións, falando da industria militar. A industria ten que ser civil e ten que ser ao servizo da poboación e ten que ser unha industria de futuro. Pero, por outro lado, é que os propios orzamentos do Estado pois dan conta de cal é a liña. Nos orzamentos de 2023, a previsión ante 2029 de 17.000 millóns, que agora xa se vai incrementar exponencialmente, viña con nomes e apelidos. Os misiles Patriot PAC-3 só fabrica Lockheed Martin. E, por tanto, a maior fabricante de armas do mundo. Por tanto, sabemos a quen van ir parar os recursos que pagamos en impostos e non é ni máis ni menos que a industria militar norteamericana. Por iso, máis unha vez, lles pedimos que muden o rumbo e que aposten decididamente pola vía da paz e do desarmamento mundial, porque iso sí que achega a seguridade á poboación. Esa é a vía que queremos para o noso país e para o Estado español. Moito obrigado. Gracias.